Concello. Parte resolutiva, primeiro punto, aprobación do borrador da sesión celebrada o 28 de febreiro. Como intervención, votos a favor. Da Comisión Informativa de Economía e Facenda, punto 2, proposta de alcaldía relativa á aprobación do Plan Estratégico de Solucións 2025-2027. Bueno, como consta na proposta, o plan estratégico igual a todos os anos anteriores, pero esténdese dos 2025 ao 2027. Como intervención, Sí, hola, buenas tardes. Nada, decir que o tecido asociativo da CE é un pilar fundamental da vida cultural, deportiva e social deste concello, non? Gracias ás asociacións de festas, as deportivas, culturais, podemos disfrutar dunha oferta cultural que ten repercusión tanto a nivel social como económico no noso concello. Pola labor que levan a cabo, parecenos que toda a súa é pouca. Evidentemente, o voto do Partido Popular, como sempre viñemos facendo, vai a ser favorable. como intervención, votos a favor. Da Comisión Informativa de Seguimento de Confesións Administrativas e Servicios Públicos, punto 3, proposta de alcaldía relativa á estimación parcial da solicitude presentada o 27 de xaneiro de 2025 por don Andrés Eiris Barca en representación de Virases SL. Bueno, pues conforme consta a proposta, se trata de unha estimación parcial. O importe son 73.055,24 euros. Tamén se reitera na resolución as disposicións obligatorias de solicitar autorización para a adquisición ou renovación de elementos necesarios para a explotación e solicitar autorización expresa para calquera actividade do servicio non incluído no xestión do servicio. En relación aos traballadores, advertir que na oferta presentada no seu día eran 12 traballadores e calquera modificación do persoal debe ser comunicado ao Concello. Dito incumprimento sería a causa de instrucción do correspondiente expediente e lembrase tan igualmente que o persoal que pola súa conta chegue ou utilice o adxudicatario para o servicio non adquiriría relación laboral alguna para o Concello por entender que o mesmo depende única e exclusivamente do adxudicatario. Alguna intervención? Sí, bueno, a hemeroteca está aí, o 10 de outubro do 2018 firmouse o contrato entre a empresa de Iris e o Concello de Cee na modalidade de xestión interesada. Un dos puntos destacados desta modalidade que vostede defendeu naquele momento era que iba a ser moi fácil controlar a empresa para non asumir o custo anual deses 80.000 euros que asumiría o Concello en caso de perda da empresa. Non sei os anos que lle cae a concesión, pero só anticipo que vai ter pérdidas todos os anos, 75, 78, 79, 80. Nada máis non ser da realidade, volvemos, como todos os anos, desde que se suscribiu este servizo a pagar entre 70 e pico que toca agora, non? Entendemos do Partido Popular que necesitamos unha forma de control dos ingresos da oficina municipal e unha fiscalización deses ingresos, non? As palabras da señora interventora fan reflexar todos os anos no seu informe desfavorable sobre o contrato de xestión interesada. E ainda que sexa repetirse a nosa labor como oposición, e repetiremos as veces que faga falta, señora alcaldesa, que hai que traballar nunha fiscalización máis eficaz dos ingresos e dos gastos que ten a oficina municipal. Sin ese control é imposible determinar a canto ascende a pérdida que ten a empresa e, en consecuencia, a aportación económica que temos que facer todos os vecinos de Cee. Somente unha matización, señor Picallo, que o informe non é desfavorable, favorable con salvedades, pero non é desfavorable. Podem tamén tamén. Bueno, hai salvedades. Pero non é desfavorable. Alguna intervención máis? Unha pregunta, o listado de persoas que aparece aí na proposta da alcaldía son as que están subrogadas agora actualmente ou son ao momento en que se fixo o contrato? Agora, porque vin hai 17, cando se fixo o contrato na súa proposta, non? Sí, eso xa oí, pero No, era hai un listado aí, pero ese é o actual, non? No. Vale, Eso foi cando fui... Vale. Alguna intervención máis? Sometemos a votación, votos a favor. Abstencións. Da Comisión Informativa de Presidencia, punto 4, proposta de alcaldía relativa á concesión do título de fillo predilecto do Concello de Cee ao doutor en Dereito don Francisco Manuel Camaño Domínguez. Consta, xa ten a proposta, hai un informe emitido polo técnico de Cultura, Francisco Manuel Camaño Domínguez, licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela no ano 1976 e catedrático en Dereito Constitucional. Actualmente ocupa a plaza de catedrático de Dereito Constitucional
Constitucional na Universidade da Coruña, destacando no seu brillante currículo ser designado polo Tribunal Constitucional letrado escrito a este órgano jurisdiccional, dirixir entre o ano 2002 e 2004 a Fundación Democracia e Goberno Local. No ano 2004 foi designado secretario de Estado de Relacións coas Cortes, dependente do Ministerio de Presidencia. No ano 2008 foi nomeado secretario de Estado de Asuntos Constitucionais e Parlamentarios e o 24 de febreiro de 2009 asumiu o cargo de Ministro de Xusticia e de Notario Maior do Reino. Como xurista e responsable político, impulsou e coordinou a elaboración de leis como a Lei de Violencia de Xénero, a de Memoria Histórica, en xeral as leis de igualdade aprobadas durante os seus anos na política activa. Baixo o seu mandato como Ministro de Xusticia aprobaronse a iniciativa do seu departamento máis de 20 leis de xurisdicción social, lei concursal, registro civil, nova oficina judicial, aprobouse a Orde Europea de Protección de Víctimas, implantouse o expediente judicial electrónico na Audiencia Nacional no Tribunal Supremo e iniciouse de forma generalizada a informatización da Administración da Xustiza en España. Está en posesión de diversos premios e distincións como a Medalla do Tribunal Constitucional e do Colexio de Abogados de Santiago de Compostela, a Gran Cruz de San Raimundo de Peñafort e a Gran Cruz da Orde de Carlos III. É autor de numerosos artigos académicos e libros sobre materia na súa disciplina, sempre ligado a a Costa da Morte, unha persoa que destaca pola súa humildade, inteligencia, conciliadora, familiar e que garda o lazo de amizades cos seus compañeiros de infancia, entre eles o doutor Blanco, nomeado fillo predilecto de CEN no ano 2023, ou o noso querido bibliotecario municipal Xosé Ramón Rey. Aficionado á navegación, desde pequeno fíxose como un veleiro con nome de Asiso, precisamente en lembranza do grupo de música rock que constituíra nos seus anos adolescentes con 5 amigos. Desde a súa posición no Goberno de España, pudo axudar ao seu municipio natal en cuestións como a recuperación tras a reada do ano 2006 ou no proxecto da Casa de Cultura de CEN entre os anos 2009 e 2011, recibironse por diferentes vías do Goberno de España a cantidade de 950.808 euros que veñen a supoñer máis ou menos unha terceira parte do custo total do edificio da Casa de Cultura. Desde o seu brillante currículo, tanto no ciclo no eido profesional como no eido político, ata a súa innegable compromiso coa súa vida natal e veciñanza, o doutor en Dereito don Francisco Manuel Camaño Domínguez reúne todas as condicións para poder recibir o título de fillo predilecto do Concello de Cee. E dai a nosa proposta. O título de fillo predilecto do Concello de Cee é unha honra que fai referencia non só á carreira e trayectoria de Francisco Manuel Camaño, senón a súa labor en pro de Cee e dos seus veciños, nestes casos das cores políticas son de menos. Por tanto, o voto do Partido Popular vai a ser favorable. Non hai intervencións? Non? Sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Punto 5. Proposta de alcaldía relativa á modificación puntual da relación de postos de traballo persoal funcionario laboral do Concello de Cee. Conforme consta na proposta, sería a modificación de 3 postos, o de mecánico, o de oficial de mantenimento do IES, do antigo IES de raíces, o oficial de primeira de licencia diaria. Os dos primeiros están xubilados e o terceiro era unha praza que considera unha invalidez xa fai moitos anos. Creanse novos postos. Un operario de servicios múltiples, oficial de primeira, que sería con a condición, que tamén teña o carné de conductor para trator, unha traballadora social media xornada e un arquitecto tamén a media xornada. E modifícanse 2 postos, o de albanero oficial, que pasaría a ser tamén de ser un operario de servicios múltiples, e a modificación da ficha do posto de técnica de xestión de recursos humanos, que ampliase o que é os estudios polos que se poden presentar. Alguna intervención neste punto? Sí, neste punto nos entendemos que para adecuar a normativa para que o funcionamento do Concello día a día sexa máis áxil e necesario, nos gustaría que se fixera unha reforma máis integral e actualizada de repetir do noso Concello. Nas 2 legislaturas, nesta que a maioría pode facelo, gobernando, e que teñamos
teñamos que andar con reformas puntuais cada 2 por 3 é signo de unha falta de previsión, non? É pouca asilidade. Me acordo que lemos aquí onde se falaba da colapso da oficina técnica que vostede negaba, agora pues, contrata un arquitecto medio desordenado porque realmente isto é un tema bastante complicado, non? Nos vamos a abster en todo isto, pero animamos que faga unha RPT completa, non se olvide de crear unha plaza de técnico de turismo, C crece no turismo, usted promociona C no turismo e creo que esta plaza de técnico é moi importante para que desarrolle todos eses convenios e mellores que se fan no noso concello. Moitas gracias. Como se me chama? Solamente contestar ao señor Vicario que xa se trouxe unha modificación da RPT que foi negociada no seu día, na legislatura pasada, que xa está encargada a modificación da RPT completa para... xa está encargada, está a redactar, e que isto se fai de forma puntual porque é necesario, bueno, hai que publicar, logo sacar as ofertas de empleo público e demais, e por iso hai o tema de traer esta modificación puntual. Sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Punto 6. Proposta alcaldía relativa á modificación do regulamento de títulos, honras e distincións do Concello de Cee. Nada, pois este Concello conta con un regulamento de títulos e honras que foi aprobado na sesión plenaria do 27 de xaneiro de 2023. Bueno, nese mesmo quedan recollidas unha serie de distincións e o que se trae a modificación puntual, concretamente para engadir no capítulo 1 de exposición xerais no artículo 1 de clasificación incluese un novo título honorífico independente dos xa existentes denominado Alcaldesa Perpetua do Concello de Cee. Igualmente se modifica e se crea un artículo 9 bis Alcaldesa Perpetua do Concello de Cee. O título de Alcaldesa Perpetua otorgarase de maneira única e excepcional a patroa da vila e que desde tempos inmemoriais se a Virxen da Xunqueira. A proposta de iniciación do expediente deberá acompañarse dunha memoria técnica justificativa. A aprobación da concesión desta distinción requirerá acordo plenario dotado pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación e a entrega do título de Alcaldesa Perpetua un diploma artístico co escudo de Cee no que constará unha breve mención dos merecementos. Terá lugar un dos días do novenario na honra da Virxen da Xunqueira, integrándose tamén a réplica do bastón de mando da alcalde-alcaldesa. E no capítulo terceiro modifícase igualmente o procedimento en donde simplemente igual que o anterior, pero incluindo o término Alcaldesa Perpetua do Concello de Cee. En eso consiste a modificación do regulamento. Alguna intervención? Sí, nós, cando vimos a proposta, sorprendemos sobre todo porque vivimos nun estado confesional, non? Onde non todos os cidadáns podían verse reflexados, identificados, etc. Por outro lado, entendendo a relación que temos os veciños de Cee, a nosa patrona, non imos a votar a favor, pero entendemos que hai cousas que non deben mezclarse, que a nosa patrona está por riba de calquer cargo político, non? Como usted a quere nombrar a alcaldesa perpetua, os alcaldes e as alcaldesas, por desgracia, cuestionanse, critícanse, porque é unha labor da oposición. Creo que a patrona de Cee debe de estar moi por encima de todo iso, non? Ao fin e ao cabo, ainda que sexa un distintivo, é ela que nos honra a nós. Así que reitero o noso voto positivo, pero aclarando que creemos que hai cousas que non deben mezclarse. Mira, conforme consta no expediente, o nombramiento da Alcaldesa Perpetua da Virxen da Xunqueira ten un carácter eminentemente simbólico, non podendo considerarse a concesión desta distinción honoraria como un acto de profesión de fe católica por parte da Corporación Municipal, senón no respeto a unha secular tradición da nosa vila na que a celebración das festas patronais teñen hoxe en día máis contido festivo que religioso. Do mesmo xeito que a participación dos seus membros na procesión dos días 15 e 16 de agosto, Virxen da Xunqueira e San Roque, así como a súa asistencia oficial a misas e funerais ou outros actos religiosos non supón en ningún caso un incumprimento dos seus deber da confesional. Estes nombramentos, conforme consta tamén no informe no expediente, que fai unha relación, hai máis de 300 nomeados en toda España, con respecto a vírgenes, máis de 50 alcaldes perpetuos, na maioría cristos, e foron nomeados con intervencións de todos os partidos políticos, indiferentemente das súas ideas. Creo que o feito de modificar é máis unha cuestión de sentimento e non de fe. De sentimento e de unión dos veciños e das veciñas de Cee con ese sentimento que se ten pola Virxen da Xunqueira. Non é unha cuestión de fe. Alguna intervención máis? Sí.
Efectivamente, o Estado español é un Estado aconfesional, por moito que queiramos dicir o contrario. Esas manifestacións que vostede acaba de dar están baseadas nun informe dun técnico de cultura que dá a súa opinión, moi respetable, dende logo faltaría máis, pero seguimos crendo que eso é saltarse a confesionalidade do Estado español. O artigo 16 da Constitución española di que a ninguna confesión terá carácter estatal, ainda que os poderes públicos terán en conta as crenzas religiosas das sociedades españolas, manterán as conseguintes relacións de cooperación coa Igrexa Católica e outras confesións. E baseándonos nesto foi porque foi así como nós, cando se fixo, cando foi o tema da acordación da Xunqueira e demais, pois a petición do párroco e a petición da xente que está con el, nos reunimos con eles e demos o noso apoio porque creíamos que aquilo iba a ser moito máis alá da religiosidade e era un acto que traería visitantes e así foi, non? E así foi tamén que nos apoiamos aquela subvención que se lle dou nominativa. Pero iso é unha cousa e esta é outra totalmente diferente. Podemos disfrazar do que creamos, pero a competencia dun concello, dun goberno, de que estamos aquí sentados, creo que non é facer estas honras religiosas. E máis, digo así de claro, cando se mezclou neste Estado español a religión coa política, endexa máis foi ben a cousa. Cando se mezcla a política coa religión noutras partes do mundo, endexa máis vai ben a cousa. Vou a ser claro e con todo o respeto do mundo. Mire, creemos que este reconhecemento a Misa de Xunqueira non é un reconhecemento a Misa de Xunqueira en sí, senón é parte máis do populismo que vostede se agarrou dende fai 6 anos e é para a súa honra e o seu ir un paso máis alá nese populismo do que acabo de falar. Ese regulamento que vostede dixo que se aprobou no 23, así foi por maioría, tamén acordado que non se faría nada ata despois das eleccións, eso respetouse, pero se quixera ter feito, teríase que ter feito xa naquel momento. Sentímoslo moito, sentimos que tiñamos que votar en contra, porque respetamos todas as crenzas religiosas, respetamos, por supostísimo, a toda cidadanía ceense que é crente, que é practicante, que asiste ou non asiste, ou asiste máis ou asiste menos as ofrendas religiosas, pero non podemos votar a favor desto, nin tan siquiera externos, vamos votar en contra, e sentimos tamén, sinceramente, que un partido que leva de apelido socialista dea este paso para adiante neste senso, non? Sinceramente, é máis unha iniciativa dunha formación de extrema dereita que dun partido que xa digo que se declare socialista. E digo, tamén con todo o respeto do mundo, pero é como tal e como pensamos. Por lo tanto, sentindo moito, volvendo a insistir en que respetamos a todo o mundo e as crenzas de todo o mundo, o voto do Bloque Nacionalista Galego vai ser en contra. Nada, simplemente manifestar que respeto evidentemente todas as opinións, pero creo non, o manifesto claramente que a misa da Xunqueira va máis alá da propia fe de cada persoa, é un sentimento, é algo que levamos un xeito especial ao longo das nosas vidas, principalmente os que queremos e sentimos. Sometemos a votación. Podo darle unha réplica? Non, sometemos a votación. Sometemos a votación. Xa o dixo, sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Punto 7. Proposta de alcaldía relativa á modificación das normas de funcionamento da Escola Infantil Virxe da Xunqueira de Cee. Bueno, aí xa teñen a proposta, foi explicada na comisión pertinente. Alguna intervención neste punto? Sí, no, moi brevemente. Todo o que se ampliar e mellorar servicios para as nosas crianzas e dar facilidades ás familias para que se poda conciliar máis e mellor, sempre terá o voto favorable do Partido Popular. Alguna intervención máis? Vale, pois eu como comentei xa tamén na comisión, faltaban nese regulamento, sobraban cousas e faltaban cousas, e siguen facendo. Chamamos a atención que na prioridade das matrículas notamos en falta que esa prioridade al menos nun dos puntos, que esa a prioridade a nenos e a nenas con risco de exclusión sin ser despois a espera dun prazo ordinario.
Tamén botamos en falta os empadroados aquí no Concello que teñan algún tipo de preferencia, non están. Chábanos, na reserva de praza non están especificados os baremos de puntuación para entrar. As vacacións, hai unha ambigüedade, dannos a opción a xullo e agosto, despois a nos din que agosto non, que está pechada. A subvencionabilidade está subvencionada, a escola hora é gratuita, en cambio, neste curso, os nais e pais pagaron por adiantado, pagaron, de feito, houve distintas cuotas, entendo que por renta, chegaron a pagar hasta 89 euros, que despois lle devolveron. Como funciona a subvención? Eu non teño subvención, o sea, o Concello non ten a subvención concedida cando os recursos. Hasta que este concello non se pode devolver. E non consideras que iso se ten que facer cargo o Concello? Non. Non, tens que facer cargos ás familias. Non, pero si devolvemos os cartos, de feito está aí xa vindo gratuito. Non. As familias adiantan os cartos. Pero devolvense os cartos e no momento que a subvención é concedida, faise unha providencia e se devolve el dinero. E non debe de facerse cargo o Concello, xa que reciba a subvención o Concello, non se debe facer cargo do Concello e non as familias. Eu non sei que parte non entiendes, pero es que se estamos devolvendo el dinero e non pagan nada. Pero non é cuestión de devolver os cartos. Non me estás entendendo aquí. Non se pode, non se pode. Non se pode. O Concello non pode adiantar os cartos, non Sí, pode adiantar os cartos ás familias. Non. Habría un informe negativo. Non se pode. Cobras e logo se devolve. É así. A parte da Xunta xa nos indica claramente como temos que facer a devolución. E poñer claramente que por unha subvención da Xunta. Nos indica xa como temos que facer. É dicir, a Xunta promociona a gratuidade, E pero despois temos que... unha gratuidade que ten que pagar as familias, estamos falando disso, non? A Xunta promociona unha gratuidade que ten que pagar as familias. Non a pagan. É que non a Despois pagan. aguanta, pero pagan, Pero non a pagan. Se devolve os cartos. E non é unha gratuidade da Xunta. Pagan, o que máis apoio en xaneiro. Pero non é ni siquiera unha gratuidade total da Xunta porque quen ten que aportar máis cartos é o Concello. Claro, porque é unha é municipal. Bueno, e ten que aportar máis cartos o Concello, pero hai que Pero ter porque claro. é municipal. De la Junta para las familias. La sanidad sale gratis por la Junta. Y el ayuntamiento también Claro, puede ¿a quién le devuelve el dinero de la Junta? A las familias, ¿no? No, No, lo devolvemos nosotros. Vale. O Concello recibe a subvención. Exactamente, pero vamos a ver. La gratuidad de la guardería viene dada por una subvención de la Junta de Galicia. Es gratuita para las familias. Sí, pero parte del dinero no está metido. Porque es municipal. Bueno, es que es pero a municipal. nosotros nos obligaron para entrar en gratuidad bajar las cuotas. Claro. Pero es que es verdad, no me digas que el ayuntamiento no mete dinero, está metiendo dinero. No, claro, que tiene que meter, es que eso es un servicio municipal. Lo que no podéis decir es que no es gratuita para las familias, es Yo gratuita no estoy para las diciendo que no familias. sea gratuita, estoy diciendo que viene la subvención. Para ellos, claro, pero a nosotros nos cuesta dinero. Es un servicio de la sociedad, tiene que costar dinero, claro, como Aparte, cuesta la dinero escuela de no música, como claro. cuestan muchos otros servicios. Hay que darle y hay que pagarle. Pero en realidad lo que cuesta era más de lo que estamos recibiendo. Nosotros tenemos que Es cambiar que las sí, tarifas. bueno, pero es que eso, la gestión del servicio interno es cosa del gobierno municipal y lo tenéis que gestionar vosotros. Pues yo no estoy de acuerdo, Ya está, pero bueno, es igual. Sí, es un servicio que dais. Podo continuar co uso de Sí, turno sí. de palabra? Gracias. Perdona, Bueno, o que se estaba falando. Eu non entendo cando para as familias é gratuito, os familias teñen que adiantar os cartos. E acaso terá os que adiantar o Concello, porque é unha escola municipal, e terá os que adiantar o Concello, porque despois quen vai recibir esa subvención é o Concello, non as familias. Pero bueno, dito isto, continuamos. Que quede sin explicación, Non creo que as familias entendan moito o feito ese, pero ben. Acabo de explicar a la alcaldesa cómo... A ver, una cosa... Pero volvemos ao mesmo, Emilia, volvemos ao mismo. É unha escola municipal. A subvención recibe o Concello. Pode costar de máis ou menos ao Concello. Cuando empieza el pero curso no tengo la subvención, con lo cual, si no me la dan, ¿qué hago? No entro en gratuidad. Estamos pidiendo la subvención todos los años, que ese es un problema que as tiene... familias, a Xunta, dilles que ten a escola gratuita.
Entonces, Si esto no es gestión, concedan eso es subvención, gestión, si no, que tiene no. que darle razón. Si no, A no. compañía, isto é gestión municipal. Punto. A escola municipal terá que gestionar o Concello. Y dale. Bueno, pues vale. Ya está, No insistas, no es... Es que cuando no... Si no se quiere entender, no se quiere entender. Ya está, punto. ¿Qué más? Sí, ratios. Cometendo na comisión, volvemos igual. Nombramos os ratios, non especificamos os ratios que hai. A integración. Comentemos, non é a integración o que temos que fomentar. Temos que fomentar a inclusión. Como comentaba e como decíades na comisión, que estamos de acordo e demais, secundalo, que siga no papel, secundar, se secundamos algo que está mal feito, estamos facendo mal. Entonces, o que debemos de facer, en vez de secundalo, cambialo, é instar a Xunta a que cambie estes termos. Vale, Instalo, eso lo puedes hacer, pero, a ver, lo expliqué el otro día. Este reglamento hay que afrontarlo así, no se puede cambiar nada. Lo expliqué y lo vuelvo a explicar. No se puede cambiar nada, lo único es añadirle en el anexo lo que se añadió. De hecho, esto que pone baremos, criterios, eso viene todo por la Xunta. Y es que no se puede cambiar. Lo que la RAC y todo esto, eso hay que adscribirse a ello, o sea, adherirse tal cual está. Isto é un copia-pega do regulamento estándar, un regulamento tipo Ese que hai tiene visado a la Xunta, vale, Xunta de para acordo. las escuelas infantiles. De acordo, Está vale. avisado de... O que non podemos é secundar o que estea mal feito, teremos que estar a Xunta a cambiarlo. Según adaptamos un pouco a nosa escola, pois adaptaremos outras cousas. Intentarémolo polo menos. Polo menos intentarémolo. Vale, pero... Non nos cerremos, intentémolo polo menos. Abrir unha cuarta línea. Xa o dixemos varias veces, volvemos a repetir. A cuarta línea fai falta. De feito, temos constancia de que hai solicitudes e escritos por parte das familias que tuveron que coller horario de tarde e foi porque polas mañás non lle deron praza. Entonces, para manter praza tuveron que agarrarse o que había. Elas mandaron de feito varios escritos con atención aos servicios sociais, atención á alcaldesa, atención ao responsable da escola infantil e atención do pleno municipal. Chamamos atención que non sabemos nada. É dicir, non fui transmitido por parte da responsable, non fui transmitido nada. Bueno, elas nos escritos ponen a atención da alcaldesa del pleno do Concello de Cee. Los abajo firmantes nos dirigimos respetuosamente a ustedes para solicitar la adecuación de la distribución de unidades de la Escuela Infantil Municipal Vila de la Xunqueira conforme con el reglamento del régimen interior de la Escuela Estatal. Solicitamos, conforme a lo establecido en el artículo 4 citado del reglamento, donde se especifica la organización 4 unidades de atención para la franja de edad de 0 a 3. Y considerando que en la actualidad solo se encuentran operativas 3 unidades, solicitamos formalmente que la cuarta unidad sea destinada a la franja 1-2, en lugar de asignarse a la franja de 2-3. Esta petición surge como respuesta a la demanda específica de plazas en la franja de 1-2 manifestada por la comunidad de C y que requiere una atención adecuada y equitativa para satisfacer nuestras necesidades de conciliación laboral familiar como vecinos y vecinas de este ayuntamiento. Motivos de la solicitud: la apertura de una unidad enfocada a la franja de edad de 1 a 2 años permitirá atender a un segmento en el que existe una clara demanda no satisfecha en la comunidad. Esta adecuación en la distribución contribuirá al objeto de brindar un servicio educativo accesible, eficaz, además de cumplir con los principios de igualdad y conciliación familiar por motivos por el propio reglamento. Agradecemos de antemano sus consideraciones. Tenemos un segundo escrito que vuelven a pedir o mesmo, porque no primeiro escrito como que se traspapelou, vale? Non houve así como unha resposta bastante abstracta, especificando nada, porque xa sabían o que lle contestaron. Emilia María Criolojo, concelleira delegada de Servicios Social, informa primeiro que en data de 2 de setembro de 2004 formalizouse o contrato, especifica que houve un contrato dunha nova concesión, que hai 3 aulas en activo, a directora técnica está, o personal, terceiro, que está tal, pero non, sinceramente non lle responde a que se vai abrirse unha cuarta línea,
si se vai a valorar esa cuarta línea, ni nada. Ese como unha resposta bastante, Vamos a ver, señor. que quedan elas así un pouco no aire. Co cal, elas volven a remitir outra solicitud. Solicitud de modificación das bases de renovación de prazas na escola infantil municipal. Eu, evaluada entre conxunto coa miña familia, como meu usuario actualmente na escola de Ondou, solicito que revisen as bases para o acceso escolar 2025-2026. Segundo punto, 6.9 do DOC, 8.924, a renovación de cara ao curso escolar realizanse citas textualmente. Os nenos e nenas que ingresen na escola infantil terán dereito a reserva de praza durante o período que poidan permanecer no centro, no mesmo horario que no momento de concesión inicial da praza. Claro, estas familias necesitan a praza pola mañán. Tal como está o regulamento ahora mesmo, elas solicitan a praza e volven a tela no mesmo horario. ¿Y por qué lo estaremos cambiando? Digo yo, ¿no? Señora Canosa, vamos a Estamos cambiando. Vamos a ver, mire. Esas... Non crees que merecen unha resposta mellor, entonces? ¿Qué se reunieron? Pero si nos reunimos con ellos, eso tal vez se explicó la alcaldesa, Ya que que... había una limitación y por eso se está haciendo todo. Mira, explicamos que eso é reiterativo, outros son máis veces ao pleno, se explicou cal era o problema que tiñamos, porque habíamos sacado a licitación con unha serie de condicións que non podíamos modificar. Agora en setembro. Vamos a sacar agora de novo a licitación, estamos a preparándoa para que entre en setembro, cas modificacións correspondentes con as peticións que fixeron. E así se do traslado entenderon perfectamente. A que non entende é vostede, porque yo sempre estamos repetindo o mismo en todas as sesións plenarias e contestando o mismo. Non está equivocada, eu entendo perfectamente, o que entendo Pero hai que sacarlo de novo a licitación, estamos redactando os pregos correspondentes para atender as peticións das familias. Pero xa lle dicen que eu simplemente estou recordando o que non se fixo e o que agora, en setembro, cando se está tal, estou recordando que fixamos un regulamento que agora se está volvendo a cambiar e seguimos con termos que non corresponden e con cosas que non que faltan aquí. Eu estou dicindo o que falta máis o que non. No, Nada máis, sí. sí falta, a ver. Estou dicindo, eu despois paso che toda a noticia, si queres. No, hija, ya sé todo. Mira, te lo voy a explicar. Vale. A ver, explica. El reglamento es el que pone la Junta. Se pone esto aquí. Se está intentando simplificar todo. Y lo que estamos intentando también es procedimiento todo de reserva que, por eso os lo dije el otro día. Llega un momento, quieres cambiar cualquier cosa, una fecha, lo que sea. Pues esto que pone, en vez de 15 o 30 mil, lo quieres poner en el 15 y ya no puedes, porque tienes que volver a traer la plena otra vez. Entonces está intentando hacer lo más eficaz y lo más eficiente todo, y lo más rápido posible. Entonces, el procedimiento de lo que es la matrícula va a ir aparte. No hace falta que venga pleno cada vez que tengas una matrícula, o sea, el plazo de matrícula. Y por eso se está haciendo todo esto. Es por eso. E non consideras que deben estar especificados os termos as radios e demais non necesitan especificación. Está No se especificada necesita- ratio, mira, lo pone... A inclusión non se necesita que estes nenos con risco de exclusión estean como preferentes. Mas non, a nos faltan unas cousas que queres que che diga, sí. Otra vez. Que as familias teñen el que... reglamento así. Y si quiere... Bueno, pues no sé. ¿Qué cosa? ¿No se puede mejorar? Se puede mejorar, yo no digo que no. Pero yo lo que te estoy diciendo es que yo dependo de inspección de la Junta. Y la Junta no me deja hacer lo que yo quiera, ¿vale? Te está diciendo adscribiros a que es las normas de funcionamiento de las escuelas infantiles. Si queréis poner aquí, en esto, al final, tienes el baremo, criterios, vale. Me puedo equivocar, claro que sí, pero estoy intentando hacer todo. Mira, según o anexo ao final poñemos que non vai haber comedor, que non vai haber extraviadas extraescolares, que non vai haber transporte, podemos poñer eses baremos como un anexo. Pero que baremos? Os baremos os criterios que se levan para que Vale. sean admitidas ou non as familias, porque además é algo que as familias sí solicitan. Pero es que eso se va a hacer en un procedimiento independiente, aparte de esto. Y se va a dar publicidad antes de empezar cualquier procedimiento de reserva de matrícula o de matrícula. Se va a hacer así. Lo pone aquí, mira, detenido el procedimiento de reserva. Nunca se hizo, pero ahora se va a intentar hacer.
Vale, pois eu anoto que se vai facer. Claro, o procedimento de reserva de matrícula. E se non se fai, no próximo pleno volvo a recordarlo, porque a mí Será non para me el año que interesa. viene, porque este año ya no, que el próximo pleno, si la matrícula es ahora este mes. Sí, acabou El próximo antes, acabou o trago. De reserva, de los que ya estaban, pero los nuevos no. Y esto no va a entrar en vigor, ¿eh? Que esto cuánto tiempo tarda en entrar en vigor. Ah, pues debería ser un cosa grande. Entón, coincides comigo que teño que recordarlo, verdade? Mira, tonta no soy ya para, de verdad. No. Yo creo que ya te estás pasando conmigo, ¿eh? Es que ya, hombre, es que tengo que recordar, ni que fuera la única que se va de la guardería municipal. Te estoy diciendo una cosa, es verlo desde fuera y otro desde dentro. Y comerte todos los trámites que hay que comerse y lo que puedes cambiar y lo que no puedes cambiar. Entonces, estamos intentando mejorar la guardería al 100%. Eso es lo que estamos intentando. ¿Vale? Si lo quieres entender, bien. Que no lo quieres entender, tú no lo entiendes. Ya, es igual, sinceramente. Señora Iglesias, algo. Podo renovar? No. Non. Primeiro aclararche, Emma, que non é nada persoal, porque para min eres unha concelleira máis, punto de pelota, e se eu viño aquí a falar disto... Non, sí, un momento. Sí, porque, bueno, fixo... Se eu veño aquí e reclamo isto, é porque as familias a mí me preguntan, me din, me comunican as súas dúbidas e eu transmito. E eu hai cousas polas que loito que levo moitos anos pelexando tamén sin ser. Entonces, sí, me preocupa polo funcionamento da escola infantil, dos colexios, entre outras cousas. Sí, e se ti estás a cargo disto, teño que dirixir a ti. E se for outro concelleiro, dirixiríamos a outro concelleiro. Pero non me dicindo que te vou a recordar, non sei que te No, sí, eu recordaré. Tamén hai que saber claro. os procedimientos e cuánto tardan, Non é Claro que vou isto. recordar, pero como se fose outra cousa, recordaría igual. E se querían solicitalo, claro que sí, porque para eso estou. Esa é a miña Bueno, labor. pues yo lo único que quiero que quede muy claro es que nosotros hablamos con las familias, le dijimos lo que había en su momento, que había que volver a Pois non lles quedou claro, fíxate. Bueno, Non lles quedou claro. y todo esto se está intentando para simplificar y para mejorar toda. Ben, claro non lles quedou porque tras un escrito e tras a contestación volveron a facer outro. Se non, non o facerían. Ben, espero entón que, como dicides, as prazas que a xente non teña que coller a praza de tarde, simplemente por ter praza, que poda solicitar a praza de mañán. En eso estamos. Moi ben, aí estamos, espero que sexa así. Que se abre esa cuarta línea, porque é necesaria, porque hai demanda para abrila. Hai demanda para abrila, entonces que se abre esa cuarta línea. Nada, puntualizar unha cousiña tamén, bueno, o tema de inclusión, por favor, é moi importantísimo. A AMPA non defende os dereitos dos pais e das nais. Eso debería ser corrixido. A AMPA defende os dereitos do alumnado, dos fillos e das fillas. E defende o ensino público, galego de calidade, e unha inclusión en todos os ámbitos da vida, entre outras cousas, pero o principal é iso. Non defende os pais nin as nais, defende os dereitos do alumnado. Sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Parte non resolutiva. Punto 8 de acordo aos decretos da alcaldía 223 ao 236. Punto 9. Dar conta dos envíos de xaneiro de 2025. Plan presupuestario a medio prazo e liquidación 2024. Último punto. Robos e preguntas. Antes do último punto, quería pedir que se introduzcan as mocións que enviei por correo a todos os grupos. Non procede, xa lle foi contestado por escrito. Espera un segundo, señor Ferran. Mire, señor Romero, vostede presentou dúas mocións, se lle contestou por escrito que non procedía ni siquiera a súa admisión, vale? Porque realmente poden plantearse como robos.
se ponsa claramente, xa que vostede máis de, polo menos máis de 14 anos como concelleiro, e por tempo costume, pola práctica habitual, presentar mocións en todos os plenos, pois nada, recordarlle que dentro dos rogos terían cabida todas aquelas mocións que teñen por obxecto solicitar no ten do equipo de goberno ou da alcaldía que realicen algún tipo de actuación. Eso non é nunca un rogo. As dúas que presentou, tanto a da Sanidade como a outra do Centro de Día de Corcubión, eran peticións de instar ao goberno municipal ou a alcaldía. E, por tanto, eso non poden ser consideradas como mocións. En todo caso, como rogos. Entón, nin siquiera se podería admitir a tamén. Ben, mire, eu iba a deixalo para don Rous de preguntas, pero xa que vostede o saca, pois faremos entonces do asunto. Mire, se esas dúas mocións non valen para presentar, non valen absolutamente ninguna. Entón, xa non nos preocupemos máis de presentar ninguna moción, porque si pedir que se apoie que o Concello, que o Pleno, que os 13 persoas que estamos aquí votemos o apoio á manifestación do próximo domingo de SOS Sanidade, onde tamén precisamente está o Partido Socialista, se pedir apoio para iso facerlle un rogo a vostede, hombre, eu non o considero así. Se pedir o apoio das 13 persoas aquí, dos 4 grupos políticos, un apoio ao manifesto da plataforma do Centro de Día de Corcubión é un rogo, entón é que xa é rogo absolutamente todo. Pero mire, o artigo 83, do que vostede me contesta no seu escrito, no seu oficio de alcaldía, vostede considera que nos plenos extraordinarios non se poden presentar mocións. Sin embargo, os servicios xurídicos do Menegal fan unha interpretación diferente. O artigo 83 diz: serán nulos os acordos adoptados en sesiones extraordinarias sobre asuntos non comprendidos na súa convocatoria, así como os que se adopten en sesións ordinarias sobre materias non incluídas no respectivo orden do día, salvo especial e previa declaración de ausencia feita polo órgano correspondente. É dicir, poderíase perfectamente votar agora, como se está facendo sempre, votar se é urxente ou non é urxente, evidentemente, se a manifestación é o domingo 6, claro que é urxente, non? E abrir o Centro de Día de Corcubión tamén consideramos que é urxente, non? Vostede di que eso non se pode facer. Vostede o que está facendo desde xa fai moito tempo, pero últimamente xa é casi de escándalo, é privar a oposición de facer unha oposición, a redundancia, como ten que facer, e limitando a nosa capacidade de oposición. E por qué? Porque está convocando plenos extraordinarios en vez de plenos ordinarios. E este é o terceiro de 4. Decembro, xaneiro e agora o de marzo, que celebramos en abril. Pero mire, vostede dirixiu-nos varias veces falando das mocións o regulamento aprobado no 2020 aquí, o regulamento orgánico municipal do Concello de Cee. E ese regulamento, na sección primeira, fala do pleno. E no punto 3, di: o pleno sinalará igualmente os días e horas en que terán lugar as sesións ordinarias, que poderán ser cambiado en calquer momento posterior polo devandito órgano. De igual modo, poderáse demorar ou anticipar unha semana a data de celebración das sesións ordinarias, se por causas debidamente justificadas derivadas da ausencia da alcaldía, da natureza dos asuntos a tratar ou da coincidencia de datas cos días festivos, se así resultase conveniente. Por lo tanto, este pleno que se celebra xusto unha semana despois do último venres de marzo podría ser convocado como sesión ordinaria e non había estes problemas, salvo que vostede chegáramos a ese pleno ordinario e dixera que as mocións non caben tamén, como dixo agora. Entón é que, pois non sei como vamos a fazer oposición, se le vamos a rogar solo, pois a mellor habrá que pensar en fazer outra cousa, porque rogar, pois xa dixei claro antes que non era moito de rogar, entón, de verdade. Pero, en fin, se quere, pois sigamos entón. Señor Domelo, está justificado o motivo de facer esta sesión extraordinaria, vale, está justificado. Non é posible eso. Me deixan terminar, non me interrompo. Fui consultado ca secretaria o feito de poder facer hoxe unha ordinaria, en donde se concluiu que non era posible, porque solamente sería posible no caso de que cadrara con festivos. Nas sesiones extraordinarias se están permitindo ou se están traendo rogos e preguntas, polo que a limitación, evidentemente, é solamente con relación ás mocións, e en todo caso, estas dúas mocións que vostede
presentou, pois non están dentro, porque os establece claramente, non están dentro, non poden ser consideradas como mocións e poden plantearse no apartado de novos e preguntas. Mira, acabo Porque realmente non é instar ao goberno municipal, ou a alcaldía. Concretamente non é apoiar as reivindicacións da plataforma sorda da sanidade pública, despois instar ao goberno municipal a difundir a través dos medios ou ao seu alcance a manifestación convocada pola plataforma, como pode facer no Novos e Preguntas, e xa está. Sí, E con respecto Sí, perdón. a outra do Centro de Día de Corcubión, tamén é facernos un chamamento á Xunta de Galicia para que se den os pasos necesarios que permitan a inmediata apertura do Centro de Día de Corcubión e este recurso e tal, non, perdón, os alcaldes e alcaldesas que suscribimos este manifesto, se teria instar para que eu firme un manifesto. No. Pois realmente o que se está pedindo é que os alcaldes suscribimos este manifesto comprometernos a traballar con unha comunidade incansable. Eu pedí un manifesto. Que digo punto de acordo, que iso é... Que digo punto de acordo? Que, ao final hai un punto de acordo. Apoiar o manifesto. Apoiar o manifesto. Claro, e para apoiar o manifesto, cada un de nós, cada grupo ten dereito a apoiarlo, non apoiarlo, a decir o que crea convinte, igual que non vai ser a sanidade. Home, se o punto número 2 é instar a que se saque unha nota de prensa dicindo vayamos todos a Compostela, home, pois non creo, podríamos incluso retirarlo, podríamos nós directamente, mandámonos unha nota de prensa e listo. Pero o outro era apoiar a convocatoria da plataforma ES ou esa sanidade, donde precisamente tamén está o Partido Socialista. E creo, porque xa temos falado aquí moitas veces, que nos preocupa a todos e a todas, creo que o tema da sanidade nos preocupa a todos e a todas. Cada un ten a súa opinión, cada un ten a súa punto de vista, pero preocupanos a todos. Bueno, usted di agora que non se poden tratar ese tipo de mocións. En calquera caso, eu remito ao regulamento que vostede propuxo, que non o propuxo ninguén dos demais, propuxo vostede e aprobou, non sei como foi a votación, non me acordo, pero da igual, está en vigencia desde o ano 2020, creo que estaba, non? E di que se pode adiar ou adiantar unha semana. Entendo que vostede... Ou por razóns de ausencia da alcaldía. De igual modo, anticipar unha semana das celebracións ordinarias se por causas debidamente justificados derivadas da ausencia da alcaldía, da natureza dos asuntos a tratar, porque tamén pode pasar, e da coincidencia de festivos. O sea, que tamén pode coller ese regulamento e facelo así. Bueno, así non se entende por parte da técnica do Concello. En calquera caso, dicir tamén que vostede é quen redacta a orde do día, quen a pon, e nós, o lunes por a mañá, invitamos a que, para non ter que debatir isto tan siquiera, invitamos a que se introducisen as mocións na orde do día e así xa as podíamos tratar directamente, precisamente como se facía a que vostede chegou á alcaldía. E, por certo, vostede tamén o fixo estando na oposición e tamén ten presentado mocións así. Bueno, agora vostede doi a volta. Bueno, mire, C é capital de servicios, durante anos fomos, e ata o momento, creo que somos capital da comarca, pero sobre todo somos capital de servicios. A fraternidade de C, como usted ben sabe, esta clínica leva máis de 30 anos a atender a todos os centros, que fan miles de mutualistas de todo o territorio. Como sabe, acaba de pechar, e isto, pois, menos xente que ven no povo, menos cafés que se venden ou menos prendas de roupa, non? Como é unha boa noticia para a actividade económica do noso concello, pero incluso da nosa comarca. Desde o Partido Popular animámola e creemos que o Concello debería promover algún tipo de iniciativa para que clínicas mutualistas como FACE, ADESA, Sanitas, hai moitísimas, poden instalarse aquí e seguir dando servicios aos nosos vecinos. Evidentemente, ten que ir agora a Coruña ou a Santiago cos costes que les leva. O ideal é que falen con esas compañías, chegar a acordos con eles, que non creo que sea difícil, e mirando máis alá. Temos a mala noticia que no centro comercial ainda pechan dous locais máis. Vimos na resolución da alcaldía que Equivalo Colonial tamén renunciou a ela, con o cual, en vez de que o centro empece a ter locales, pois pechan máis, é claro. Os vecinos de C, vostedes, nos costa a comunidade que vostedes están pagando, non? Hai un local gratis, un ano ou 2 anos, a Sanitas, a Berres, non face que abran aí unha clínica que fará un motor para iso. Entonces, para que nós podamos ser un motor de servicios, porque realmente
este fecha de fatalidade non é unha boa noticia para o Concello. Non sei ao respecto que pensa vostede de todo isto. Con respecto ao tema da fraternidade, fixen as sesións correspondentes, chamei, falei, incluso falei con a delegación do goberno. O problema é que non atoparon un médico que quisera ir. Foi o problema porque non hai ni siquiera médicos na oficina de emprego que trataron por todos os medios. Falei bastantes veces e foi totalmente posible que tomaron a decisión pero foi por eso, por a falta de médico, de asistencia sanitaria. Con respecto ao que acaba de decir do tema do colonial, volveron a presentar a solicitude, solución un problema, pero se van a volver a presentar a solicitude a semana que ven, creo que, para poder coller o tema o colonial. E con respecto aos outros dos locais que vostede menciona, descoñezo, non sei que locais que os locais pecharon no centro Van a comercial. pechar, dos máis que alquilaron debaixo da súa casa, que era o antigo que lleva ese, dos do centro comercial. Non sei os nombres, pero bueno, son cousas que se explican por aquí, non? Non sei. De todas formas, señor Picaño, estamos convocados para o día 30 de abril a unha reunión por parte do xerente da comunidade de propietarios para dar as contas que levan máis de 2 anos e medio sin dar as contas correspondentes e habrá que estudiar e facer os números e os cálculos que temos que facer e adotar as medidas pertinentes. Pero sin as contas, lle podo asegurar, porque pode vostede comprobar o expediente, son reiteradas as peticións que lle fago eu por escrito ao xerente da comunidade de propietarios para poder agilizar e mellorar o centro comercial. Pero se non hai unha vontade por a súa parte, pois resulta difícil, porque a propiedade son non solamente do Concello, senón que a maioría é de propiedade privada. Ben, o Concello ten 5 ou 7 locales, non sei exactamente. Ten unha serie de locales, Que donde nestes momentos están ainda ocupados, en donde hai un interese, temos constancia de que hai interés, pero que creo que ao centro comercial hai que darlle... Eu creo que hai que adoptar algún tipo de medidas máis e que hai que estudiar entre todos os propietarios, non solamente por parte do Concello. Por certo, son propietarios non de un, de 2 locales que están abertos, podía ir que a maioría pechados. A área central de Santiago estaba caendo e hoxe unha referencia nos outlets. Só hai que copiar a que anterior, pero iso é o que baixar a comunidade. Exactamente. Fundamental. Claro, pero para avisar a comunidade, por lo menos nos teñen que convocar a reunión e poder tratalo, porque ni siquiera nos convocan unha reunión cando é obligatorio convocar unha vez ao ano. E dentro do Concello estamos facendo as peticións correspondentes ao xerente e ni siquiera convocaron ela. Mais de 2 anos e medio sin unha reunión e sin as contas aprobadas desde máis de 5 anos. Vostede letrada iso é unha ilegalidade no mundo, non? Bueno, pois por eso eu digo, pero que non solamente o Concello ten máis ou menos como un 40%, non temos ni siquiera a maioría para poder facer. Entonces, eso por a la ver... casa de Carrefour. Como? Está aí. Está cerca da maioría, non falta tanto. Vale. O tema é o 30 de abril a ver se se fai esa reunión dunha vez por todas, que ao principio iba a ser en decembro, a cambio o xerente para o 30 de abril, a ver se o 30 de abril temos as contas, se poden facer os estudios correspondentes e adoptar as medidas que sean necesarias pois, para potenciar o que é o centro comercial. Non, nisso estamos totalmente de Pois acordo. é o que temos que facer, seguir esa línea e traballar xuntos. Pero bueno, en ocasión, o Departamento de Atención ao Cliente de Mufancia, das sanitras máis que hai, se ofrece eso, que é un servicio que vamos a dar aquí en Concello, eso é moi importante tanto para o Concello como para toda a Costa da Morte, porque os motoristas teñen que facer agora os centros de kilómetros aí de Buda, os imaginan, non? Vale, mercado municipal, que hai unha fecha de apertura xa? Pois mire, hoxe firmei a resolución de que acabamos co proceso de reajuste, de reubicación dos postos, se lles notificará o luns para que podan iniciar eles as obras correspondentes e unha vez que rematen eso xa. Non hai fecha todavía, entón, non? Ahora eles teñen que facer as obras e, bueno, a ver canto tempo lle. Pero, bueno, hoxe xa firmen a decreto da alcaldía para que se notificará o luns a cada un dos propietarios. Miren, onde está a figura da peregrina, hai un foco aí. Sí, vamos a cambiar. Sí. Sí. Esa de intensidade. Sí, no. Vamos a poner outros máis. Unha luz diferente. Perfecto. Xa por último, que o turismo é un dos puntos a potenciar no noso Concello, é algo que temos todo moi claro, non? É a capital da comarca, como falamos antes, está en Porta Santa. Lires aporta
o 12% do Produto Interior Bruto dos ingresos de Facenda de C, pero ademais aporta máis de 100 postos de traballo e máis de 120 pernotacións diarias, non? Cando este elegido distinto Starlai presumía que C era o que máis camas ou pernotacións ofrecía, é certo, pero Lides aporta iso, pois, moitísimo, non? Dúas legislaturas Lides todavía non vimos inversión por parte súa e, por desgracia, sigue sin cobertura. Pero, bueno, non vamos a tocar ese tema. Eu quero referirme porque eu estou fundamentando Lides. Porque, además, Lides é Ponte Maciero dos povos bonitos de España. Lides supera, é o único territorio que cruza dos camiños, o Camiño de Santiago, en 2 sentidos, e o Camiño dos Faros. Eso é que non hai nada igual. Pero ainda temos Estorbe, non? Que o Camiño de Santiago tamén, tamén azul no goberno do Partido Popular, creo, tamén está no Camiño de Santiago. Temos C, non? Que a alcaldesa peregrina, a nosa Porta Santa da Xunqueira, non? Que tamén posee outro atributo. Pero, bueno, todos vimos de ver que este asistiu a Feira de Barcelona de Turismo a promocionar Caneliñas, a Baleira. Ustedes saben que é unha propiedade privada. Pero aparte de ser unha propiedade privada, sacando Turismo de Galicia, yo creo que aquelas placas ali, todos os novos por ali, de lado vimos aquela balsa de agua contaminante que creo que é un peligro de medio ambiente terrible según nos conta, non? Entón, claro, este fai policial de Caneliñas, unha empresa privada. Pero además está facendo efecto chamando a Peira Caneliñas. Aquelo non cumple as condicións de salubridade, físicas, de seguridade para este tema. Entón, claro, cando vostede sabe vender, ten que vender C en todo o turismo, pero non unha empresa privada. Acordo que é un turismo industrial, pero que sigue sendo unha empresa privada, de varios socios. Non sei se vostede sabe que Facenda de España é un dos socios, do embargo de accións a un dos socios. Entonces, é unha privada, o Concello de C vai a promocionar unha propiedade privada con todo o que hai que explotar e por poñer en valor en C, que fun detallando, non? Os vecinos de C teñen que valorar eso, que interesa saber promocionar Canaliñas. Acabamos de ver tamén que ahora vai un mirador en Loures. Bueno, nos parece ben, estamos no modo dos miradores e tal, pero, bueno, usted ten C que é o centro dos camiños. C que a Porta Santa consolídase sin duda, con Lides, con Estorbe. Hai poucos C en todos os camiños de Santiago que estén aquí como puro dotacional de servicios e, sobre todo, unha das cousas que máis nos valoran os peregrinos, a seguridade, ainda que máis por o local, pero, bueno, é a sanidade. Tienes que hospital aquí no centro, para a xente que fai o noso camiño, sobre todo o turismo oriental, que nos próximos anos vai crecer en torno ao 20%, pois ter eso. Entón, de alguma maneira, nos chamou a atención iso e queremos que teña cuidado porque unha alcaldesa dun pobo non está para promocionar unha empresa privada, está para promocionar o Concello. Señor Ficaño, non é a promoción dunha empresa privada. O tema de Vitramen era porque nos invitaron da Deputación polo tema do turismo industrial e concretamente para promocionar o que é o entorno de Caneliñas. Vale, non é en sí, por aí pasa a senda do litoral, xa sabe vostede, vale? Se colocaron os paneis informativos. Hai que poñer en valor o noso pasado baleiro para que non se equivoque o que se pode pensar facer ali e ter coñecemento das instalacións existentes, como é a Salgadura, Caspías, que ainda están ali, para que, de alguma maneira, as persoas que poden estar interesadas que tengan un claro coñecemento do que se pretende recuperar o existente. E, por outra parte, estamos gestionando ca Diputación, que están facendo unha valoración para tratar de conseguir unha parte para hacer un museo de interpretación ou unha musealización. Ao mesmo tempo, estamos traballando, vale, para conseguir o esqueleto dunha balea, darlle o tratamento correspondente e formar parte do que é ese museo. Entón, sí que se está traballando e poniendo en valor o que é esa zona e principalmente que a Diputación teña un coñecemento pleno da importancia que ten o resurgir desa zona de Caneliñas. Con respecto a Lides, sorprendeme que me diga que non hai inversións. Primeiro, con respecto ao tema da antena de telefonía móvil, están facendo a cometida, están acabando de facer a cometida. Para colocar parte dos equipos, nos darán hai que dar os CUPs correspondentes, e eu calculo que para xuño, cos CUP, cada tramitación dos CUPs que estén. Non se parou en ningún momento, habendo dous
habéndose iniciado incluso en tempos de pandemia, habendo pandemia por medio, non se parou en ningún momento na xestión. En ningún momento na xestión. O que pasa que saben vostedes perfectamente que nesta suxeito un montón de permisos, vale? E que eu teño as datas de toda esa xestión que se realizan dentro do Concello de Cee para que eso sexa unha realidade. Acabamos de aprobar no POS unha obra importante que é a remodelación da Praza de Lires, vale? E acabamos de aprobar con Agadir o arranxo dunha pista tamén aí no centro de Lires. Como que non hai inversión? Estou traballando con costas para mellorar a senda do litoral de Lires. Como que non se está desde o goberno traballando con Lires? E se está promocionando Lires no sector turístico en todo momento. Pudo usted ver durante este mes que en moitas revistas de nivel nacional se está promocionando Cee, dando a coñecer Cee, e donde Lires ten un papel moi destacado. E o mismo o Estorde. Igual, se non paso de todos os enlaces. En donde saen todos. Estorde, Lires, Caneliñas, e con Caneliñas estamos ca tramitación dunha subvención global, con Caneliñas, non, con un mirador do son, onde se podrá observar o que é toda a ría, e dase a casualidade que mirando as constelacións a da Galea está en Ciudad. Pode ser tamén un atractivo turístico máis. Pode? Sí. Bueno, gostaría que a Diputación facer un centro de interpretación da Galea, todo verá, pero a Diputación terá que comprar esa propiedade ou esa parte. Na realidad é unha propiedade privada. Estás facendo a valoración correspondente. Vigile esa balsa de agua, os chancos que hai ali, porque a promoción que ou non logran, hai xente que vai a Caneliñas, que non vai haber un día unha desgracia, que o Concello sea responsable que saldrá usted aí presentando o resolver de Caneliñas. Señor Picallo, hai un requerimento feito a empresa privada para que as medidas de seguridade correspondentes, como usted acaba de dicir, están dentro da propiedade privada. En todo caso, eu podo dicir que hai moito interese no tema de Caneliñas, do avistamento das baleas, e que, de alguma maneira, esta promoción fai que as administracións que desperte o seu interese e a necesidade de recuperar o noso pasado baleiro, porque aparte forma parte da historia do patrimonio non solamente de Cee, senón de Galicia e incluso de España. Eso non me discuto. Usted cando sabe que salga a promocionar Cee, me conta unha película de Lires e de momento non vi nada, e logo pero as legislaturas. O de Estorde, que ni se lle ven ni se lle espera, do camiño de Santiago. Pero que non se lle ven ni se lle espera en que? En Estorde? Traballar para ser de azul, traballar en senda de madeira que recorra a playa que estea limpia, a depuradora que ali, hai tantas cousas que facer ali, eu entendo que por suposto o que é, que se fai o que se pode, pero moitas veces, se o que funciona vai ben, non se metan outros líos, sobre todo cando non están ben ainda. Que pode esa balsa é un problema, pero que non lle digo máis, non lle vou dicir. Pregunte que pasa con ese desguace de barcos aí, que leva un barco aí en medio, bello, roto, caído, estuvo sin as proteccións que ten que ter barcos endas, e le están contando que a persona que se está sin cobrar. Nos vai a quedar en outra herencia de 4 ferros aí e logo vendemos sostenibilidade, vendemos turismo, vendemos unha barrería, e temos aí un fachado. Pois iso depende do asunto, señor Picallo. Bueno, eso é moi fácil. É moi fácil non. É moi fácil botarle a culpa. Non, o que é máis fácil é poñerle sempre a culpa a alcaldesa cando a competencia da Xunta. Señor, déxeme agora falar. O que é moi fácil é falar seguido do repetidor de Lires cando levamos máis de 5 anos reclamando a limpeza do hospital, que por fin van a sacar a licitación, pero levan 12 anos sin a limpeza do hospital. E podo contarle moitísimas máis das actuacións por parte da Xunta que son nulas. Que fácil o de culpa a papá, verdad? Non, pois a culpa a papá non, quero dicirlle a verdad, señor Picallo. Mire, non entra en debate, que non ten sentido. Eso me debe dicir é aconsellarle, para que non se metan vostedes en líos, que esa balsa de agua de Caneliñas por o tema de demanda medioambiental non sabe usted onde pode chegar. Aparte que cae un neno ali para que les pochamos. Estou revisando para advertir que non tiña problemas. E a empresa se está advertida, cada das medidas correspondentes. Dentro das propiedades privadas, a alcaldesa non ten responsabilidade. Solamente advertencia correspondente. Si non se está promocionando, non te quedes. Está promocionando o entorno de Caneliñas, señor Picallo. Promocionando o entorno de Caneliñas. Por donde vai unha senda do litoral que vai a ser licitada pola Xunta. Vale? Sí, pero traballando mano a mano co Concello, sí. Home, evidentemente, usted é alcaldesa, usted é responsable. Sí. Me conta películas de Lires, olha, Lires en realidad non ten cobertura,
que a vai ter, de acordo, quero que busque a nota de prensa de septiembre do ano Outra pasado, vez, señor non digo, Pizarro. non vamos entrar con eso, se eu sou Vou acabar, bendiente. mire, vou acabar eu primeiro ca cobertura de Neres que a limpeza do hospital. Saberá. E mira que era moito máis fácil a limpeza do hospital que a cobertura de Pois Neres. eu prefiero ter cobertura de líderes e a fecha de No, que vos ter, ter aí máis horas, ter máis ratios, ter que se trata sempre de cáncer, ter que se trata sempre do corazón, prefiero todo eso, e ainda que a fachada non E a seguridade da avenida Finisterre tamén a quería eu ter. Y la del pueblo, esta es importante local. Tamén, Vamos a hablar de seguridad, hablamos todos. Bueno, Sí, e estamos esperando. Bueno, eu todo o que lle digo é por o seu xa ben. sei. Non por CDC, non por non ver. Por a súa alcaldesa, por Dios. Pero que se me vai mal a mí, a vostede un millón vai de millón. Vai me mal tamén, por suposto. Sí, varias cousiñas. Bueno, antes de nada empezar xa por Stordi, xa que se acabou o tema portavoz do Partido Popular. Bueno, reclamannos que está habendo problemas por causa dos GPS que levan a coches grandes e incluso a caravanas ao medio de Stordi que os desvía. Entonces chegan ao punto onde non hai saída, incluso a praza de Ana Julia, que creo que se chama así e demais, e bueno, parece ser que xa tiveran problemas dese tipo, que xa empeza a haber movimento e que volven a ter ese tipo de problemas. Entonces, llevo que se pusese un cartel ali na entrada indo pola 445, creo que é, e que indicando que, bueno, que aquí por ali que non se vai á praia e que non entren, bueno, non sei se pode ver, dos coches de tamaño, a partir dun tamaño, ou prohibido caravanas, ou que sea, para que non haxa ese tipo de problemas, non? E, bueno, eu, xa que o portavoz do Partido Popular fala do camiño de Santiago que pasa por Stordi, e, bueno, decir que nos esta semana, entonces, o noso diputado da zona tratou o asunto dos pasos de peóns ali, e resulta que asistimos á contestación de Francisco Menéndez, director da Axencia Galega de Mobilidade, ou algo así, pode ser que falle na denominación, dicíndonos, entre outras cousas, que poñer pasos de peatóns era peor que non telos. Cando escoitei, botei as mans á cabeza, e supoño que o Partido Popular non está para nada de acordo, e quero dicir con isto que a veces nos pode meter unha man, porque, claro, eso a mí realmente preocupa moito, e preocupa sobre todo que non teña que pasar o que pasou na Anchoa, que pasaron varias desgrazas, a esta última, de fai pouco tempo, e despois a Xunta, a Consellería de Torno, pois, tivo que facer as actuacións pertinentes, non? Entón, escribiría ao Partido Popular que nos botase unha man e que lle dixese ao seu compañeiro, home, que está confundido, non? Naquele punto que son 300, 400 metros, pode ser que haxa menos tránsito que o que hai en Stordi ou que o que hai na Anchoa, porque evidentemente atállase pola vía rápida, pero nos meses de verán hai moitísimo tránsito, hai moitísimos coches e eu creo que, habendo pasos de peóns ben sinalizados, pois é moitísimo mellor. E ademais axuda a que os peregrinos, os que si se lle fixo unha senda peonil, que foi no ano 21, ademais, que teñen que cruzar tamén a vía, pois que a crucen con máis seguridade, non? Entón, pois iso, dicir iso se nos pode botar unha man. Que te refieres? O que estaba frente a rojo? Non sei se non. Eu non son técnico para decir onde teñen que ir, pero non sei se había un, diante do cambio había outro tamén, que ainda se ve. Bueno, terán que ser os técnicos que digan onde teñen que estar mellor, pero poden ser eses dous puntos perfectamente, porque é a baixar a praia, é a baixar a outra praia, entón sería moi bon que o soubese ali, non? E que este señor, pois, que el di que está asesorado polos técnicos, que non o dudo, pero que falar cos técnicos a ver se están confundidos ou non. En calquera caso, esa petición de Stordi, e, bueno, tamén dicir que o tema da sanidade, que xa falamos hoxe aquí, que dicir o portavoz do Partido Popular, que hai, pois, xente que ten que correr 100 km para ir ás mutuas e demais, é certo, eu son un deles, por exemplo, pero dame moito máis lástima, sinceramente, a xente que non atenden aquí neste hospital noso e que ten que facer pois 100 km cada 15 días, por exemplo, que os teñen na familia e teñen que facer porque aquí non hai que nos atenda, non? Entón, tamén sería bo mirar por iso entre todos e todas. Sigo, na resolución da alcaldía deste pleno xa empeza a ver, normal, cando chega a época estival,
pois avisos a donos, a propietarios, a propietarias de limpeza de fincas e demais, pasa sempre, non? E é normal tamén. E nós queremos facerlle a petición de que limpe a masa común de Tedín, que bueno, se os particulares teñen que limpar as súas fincas, pois nós tenemos que dar exemplo. A finca pode buscar a referencia catastral en Guiardia, se hai varios que non o sei, non os conozco, pero se non, pois é moi fácil de atopar, está ao outro lado da carretera da segunda casa, baixando do cruce de Tedín cara a Ruivo. Hai unha casa xa antigua e despois dúas novas, bueno, pois na do medio, xusto na do medio, e enfrente hai unha finca que é unha masa común e que parece ser que xa se fixo varias veces a petición de limpeza e que sería, evidentemente, que se limpase, non? Con relación ao último pleno, fixenlle varias preguntas e varios robos, se vou resumilos, ou ir a un millón dito, para ver se sabe algo. Se preguntou polos vestiarios da piscina a empresa. Sí, teño trasladado ao técnico de deportes, falou co representante da empresa, e o problema da chave é porque entra xente que non teñen xente que non pode entrar neses casos. Entonces, para evitar que entre xente... Pode ser un tema... Sí, pode ser, pero a realidade é que así tamén tampouco entran as persoas que teñen que entrar. E que avisan que hablen, pero que senón houve bastantes problemas. Pois terán que buscar unha solución de alguma maneira para que sea máis cómodo. Fai unhas semanas tamén fixemos unha petición para que estudase a ordenanza dos IBIs, do Imposto de Bens Inmobles, para ver se podíamos aprobar unha norma que estiveran exentos os cemiterios, porque nos contan que o cemiterio de Brens non ca pagar ao IBI e a partir do ano 2023 se lle pasa un recibo de X cartos que non me acordo canto é, entón quería saber Non se pode, só estudar ca interventora e non é posible. Ten que ser asociacións de declaración de utilidade pública, non son de utilidade pública e non é posible a exención. É certo que tiveron unha reducción por parte de catastro, eles deron de alta, pero non é posible a exención. Ten que ser con... E non é de utilidade pública no cemiterio? Non está declarado como de utilidade pública. Teñen que conseguir eso, tal e como está a lei, non é posible. Ademais, que se non se estaba feito. Os servicios jurídicos do Megal dimos o contrario, dimos que sí que é posible, que hai que buscar a maneira. Bueno, en cualquier caso... Digamos, os servicios jurídicos, nós estivemos mirando, estudiando, non era posible. Si pudera ser, xa lle digo que sí. En cualquier caso, sí que chama a atención que eso non sea un servicio público, non? Ten que ser municipales, ou ten que ser o cementerio municipal, ou unha asociación declarada de utilidade pública. Claro, sí, de feito... O municipal, que é dos vecinos... A única exención que hai na ordenanza é o centro de saúde, non? Entonces... Ni siquiera podo poner na ordenanza, quero dicir, é que non podo poner... Vale, quedoume claro, pero chama a atención, seguiremos mirando, pero chama a atención que o centro de saúde sea de utilidade pública, que evidentemente faltaría máis, e que os cemiterios non o sean, é un tanto chamativo en calquera caso. Preguntei tamén por auga do son, porque non chega auga arriba. Esa cabeza propietaria, hai un problema de presión, se está buscando unha solución. Que propietario? Con auga de Burbén? Non, falei cunhas señoras, porque era a propietaria dunha das vivendas. Ali no son, que non lle chegaba auga. Sí. Ao que lle comentei que non lle chegaba auga, que había habido a falar comigo en agosto, un problema en concreto, pois falei con ela. Que se vai poder para solucionarlo? Porque iso terá que solucionar a empresa, non? Claro, hai que poñer ali máis presión. Estás a traballando en medio para Claro, eso? Vale. Fixo-me unhas peticións hai uns meses xa, os quitamedos unides e un espello tamén, no cruce da igrexa, o quitamedo xusto ao lado do repetidor. Bueno, si outros espellos que pidieron si que estaban postos, quería saber por qué... E en Delirios non está posto? Non, o Delirios non está posto. Iso despois que lle dixen nun pleno anterior, fixemos a petición... En Delirios había un que se puso ali junto a praza,
faltaba aí. Eu falo do cruce da igrexa, que é un cruce perigoso, estaba sin a sinal de stop e estaba sin o espello. A sinal sí que foi reposta, pero o espello non, e eu creo que sí que o espello é moi importante, e máis agora que vemos o verán, porque a xente de fora non conoce ese cruce e hai moitas veces que, bueno, xa pasaron moitos accidentes e pode seguir pasando, evidentemente. Tamén dixen no último pleno, cando falamos dos datos persoais que se estaban pedindo as asociacións, se nos podían facilitar a persoa que vostedes asesoraron para... Con respecto a eso, para a solicitud por escrito, mandaremos á empresa para que faga un informe. Vale. Digo así con ironía porque, jolín, estas cousas se podían xa facer, non? Para facilitar un poquinho o traballo, con dicirlo, manden un oficio de alcaldía tamén, como mandou, se queren, ou mellor con unha simple chamada un WhatsApp xa me vale, pero... Vale, seguimos. Na resolución da alcaldía hai un convenio entre a Consellería de Presidencia, o Concello con a Consellería de Presidencia e a FEGAN para, supoño que xa un convenio tipo, evidentemente, para a recollida de velutina, para a recollida dos niños de velutina e demais, supoño que firmarán todos os concellos e demais, non entendo, e me parece legal máis. A pregunta é se hai algún plan máis de erradicación da velutina, se trampeos e demais como está vendo noutros concellos. Bueno, nós consideramos que se debería habelo e vou dicir por qué. Porque outro día salía un reportaxe na prensa con datos evidentemente oficiais da Xunta e mire, os datos son claros e clarificantes. Mire, en Carballo, en Zas, en Dumbrío, en Fisterra baixaron a recollida de niños no ano 23 ao 24 nun 50%, en Corcubión tamén nun 50%, en Carballo nun 26%, e en C subiu o 300%. A recollida de niños. Iso está claro que, ao non haber un plan de erradicación da praga, pois pasa o que pasa e aumenta a recollida de niños, cando nos sitios onde se está actuando contra ela, pois evidentemente reduces. Entonces, eu creo que se debería de actuar para seguir, bueno, creo que entre todos pois poderíamos ir acabando a praga na medida do posible, pero se non podemos nada, non vamos a acabar. Logo, noutra resolución da alcaldía, hai tamén a designación dun abogado para do letrado para a defensa en relación á modificación sustancial de condicións laborais ante o soldado social número 7 da Coruña. Entendo que isto é un traballador ou unha traballadora que leva o Concello ao xulgado. Quería saber por qué. Eu non quero saber quen é a persoa, me dá igual, pero quería saber por que pasou e por que ten que recurrir a iso. É unha traballadora da escola infantil. Nos ampliaron a demanda contra o Concello, pero é unha traballadora que traballa na escola infantil, non da Concello. É unha traballadora da empresa e claro, amplían porque a relación jurídica procesal demandan a todos. A anterior empresa, a empresa de agora, máis o Concello, pero non é... E por que di que? Perdón? Por un contrato? Esa traballadora presentou unha demanda contra a empresa actual por unha modificación das condicións de traballo que ten. Entonces, ampliaron a demanda contra o Concello e contra a empresa anterior. Eso entendí, non digo que si sabe por qué a demanda, digo, por condicións laborais, por qué? Por un soldo inadecuado, por cuestións de horarios, non sei, por o tema das jornadas. Tiña que ter máis jornada e ter menos, así. Non contrataron a menos jornada entonces que é o que tiña. Si é así. Bueno, se nos pode, queda para o próximo pleno, se nos pode indicar... Pero ao final é que creo que chegaron a un acordo xa entre elas, entre a empresa máis a traballadora. É dicir, que non... Vale, perfecto. A última noticia que tengo que parece ser que xa chegaron a un acordo. Chamou a atención e por eso... Non lo podo dicir, pero en cuanto ao contido do acordo non podo saber. Por eso lle pregunto. Mire, tamén hai outra resolución da alcaldía onde se fala do remanente de tesorería por 84.000 euros e, bueno, 84.000 euros en total, me parece que era, non?
O remanente de tesorería deste ano son 2.900.000. Sí, a pregunta non é esa, a pregunta... Si, 2.900.000, eso é a reincorporación de remanente, sí. Sí, efectivamente. A pregunta é, bueno, a pregunta non é unha reflexión, non? Unha crítica tamén, porque non? Pois aí vese que foron 44 mil euros da estatua da peregrina, non? Non me vou ni meter na calidade artística, porque os conozco, se gusta máis, se gusta menos, se a ubicación é adecuada para os peregrinos, para que se poden fotografiar ou sacar unha foto con ela, non vou entrar nisso que siquiera. Ahora, temos falado en moitas ocasións neste pleno, de se non hai dinero, se hai dinero, se isto, se lo outro, e, bueno, sinceramente, que se gasten 44.000 euros nunha estatua, pois, no Bloque Nacionalista Galego, nos parece un derroche innecesario e estamos segurísimos que hai sitios onde se podrían entregar e dar un mellor servizo á cidadanía cedense, non? Vale, señor Domingo, só unha matización. Sí. Esos 44.000 euros da estatua da peregrina foron a conta do orzamento do ano pasado, vale? Sí, claro. Vale, son conta do orzamento do ano pasado. E do orzamento do ano pasado temos un remanente de 2.942.257,53 euros, vale? Un remanente desto. Este remanente consíguese en base á gran cantidade de cartos ou de subvencións que foi conseguidas polo equipo de goberno que traballou. E temos un remanente de 2.942.000, que nunca na historia de CEE hubo tal remanente. E que as inversións que se están facendo e que se ven, que asentan frutos. Eso é fruto do traballo do equipo de goberno. Si, vostede ten que falar... O nivel cos técnicos, Vostede ten que falar, vostede ten que falar diso, evidentemente que non... Faltaría máis. A realidade tamén é que gastamos 44.000 euros e depois se choran cartos para... Non hai dinero para abrir unha nova línea na escola infantil, como se nos dixo no último debate, non é hoxe, no último debate, ou que non hai... En fin, sí. En fin, señor Domínguez, hai que coñecer un pouco máis profundidade como funcionan os orzamentos dun concello, como funcionan as partidas e o que se pode ou non se pode facer, porque a veces non se poden como ustedes ven. Claro, non, que va. Non se pode. Efectivamente. Veremos se se pode ou non se pode. Non se pode Non se poden dar máis servicios á gardería porque non hai dinero. Se vai a dinero, se pode. É unha cuestión de prioridades, é unha cuestión de meter os cartos nun lado ou meter os cartos no outro, nada máis. No sei. É que non Non é certo. Cando aproban un presuposto non hai partidas para unha cousa, para outra, para aquela, para... Pois digo eu que ninguén nos obliga a meter os cartos nun lado e a minorar outra partida, digo eu, non? Digo eu. Os presupostos... Non se pode, non é así, señor Padre, pero bueno, igual, leva 15 anos como concelleiro, debería... Non, señora alcaldesa, non levo 15 anos. Non, os 12, 14, da igual, debería tener un pouco máis de conhecemento Non levo 15 en profundidade de como funciona un concello. Si, eu que teño conhecemento é que hai unha escola infantil que se lle acaba reclamando que este á altura das outras escolas infantís que hai na volta, que haxa unha cuarta liña, que se lle dé un servicio de comedores e se dice que non hai dinero. Punto e final. E nada máis. Que se sacou a licitación cunha serie de condicións. Cando se sacou a licitación con esa serie de condicións, xa houbera o debate aquí no pleno e xa dixeron que o iban a estudiar. E os deberon de estudiarlo, pero non o fixeron. E agora veremos se agora daqui para adiante o fan. Claro, non había cartos para o servicio de madrugadores, pero despois fixo o servicio de madrugadores. Pero a culpa é de Sergio, que non sabe como funciona o Concello de Cee, non sabe como funciona. Bueno, é igual. A veces creo que a mellor resposta é o silencio, porque... Pois, perfectísimamente. A mellor resposta é o silencio. Ou retirarle a palabra como me fixo antes, porque debatir, tratando de impoñer unha idea así... Non, é que non trato de impoñer absolutamente nada. Non se asusta para nada a realidade. Gobernar é cuestión de prioridades, gobernar é cuestión de prioridades. Nada máis. Cada un ten as súas. Vou que fazer a pregunta que se lle fixen nunha ocasión, e non se sale na prensa tamén, o tema dos animais de compañía, sobre todo cos gatos, non? Se fixo algunha actuación para a castración de gatos, para que haxa colonias de gatos, para telos controlados, etc. Faceme a pregunta porque... Sí, se está gastando e se reduciu bastante a factura porque conseguimos que se adoptaran os máis caros. E con respecto
os gatos que se están Temos os datos de castración de gatos que houve. Podemos pedilos? Pida. Vale, pois pedirémoslo. E hai un rogo máis que vai facer a compañera. Sí. Bueno, a mí chegaronme queixas ou disgusto, non sei, pola ubicación da festa que houve no Entroido, no polígono. Bueno, a xente queixábase de que non, quizás, seguramente non era a mellor ubicación. Por motivos, bueno, pouca iluminación, non falamos de seguridade, porque é cero, seguridade ninguna. Non había baños públicos, bueno, moitas tal. Nos parecenos que o cambio de ubicación sacado de aquí, de cerca do hospital, está moi ben. Si que é verdade que o mellor ubicándoa a uns metros máis, non sei, Praza 8 de Marzo, onde se fan as festas, Hai mercadillo domingo, non pode. Que? Hai mercadillo domingo, non se pode poñer na Praza 8 de Marzo. Pois... Por iso, o motivo de que non este na Praza 8 de Marzo se trasladara por aí é porque temos o mercadillo domingo, non dá tempo de recoller, que se ubique o mercadillo, é imposible. Na Praza 8 de Marzo É o mellor, non é o mellor reubicar o mercadillo a esa zona non podemos cambiar os postos así. Eso non é fácil. a un día. Non é fácil. Pois, bueno, habrá que buscar algo. Pero a verdade é a primeira noticia de queixa, porque a mí non me chegou ninguna queixa. Sí, Ni por bueno, parte sei que se queixaron, de feito, parte unha das cousas é que, bueno, a maioría da xuventude o tratamos de que non haxe eses desplazamentos e demais, houve desplazamentos en coche, Pero tamén se teñen que despertar se queren vir hasta aquí. os dicen, porque vivimos nas zonas máis cercanas, non se moren en coche. De todas formas, insisto, eu transmito a inseguridade, os desplazamentos, a iluminación, falta de servicios públicos, e logo, eu insisto, porque, bueno, o mellor tamén isto, traer a festa para aquí, favorece que haxa un pouco máis de vida no pobo, e un pouco máis de actividade, favorece a economía dos locais que temos aquí alrededor, que un pouco creo que lle fai falta tamén, non? Insistimos na necesidade de que se conte nas festas, en estas festas, dun punto violeta. E chama a atención, falábamos do punto violeta, que hai un desvío do que estaba falando aquí antes o compañero, de 24.524,64 euros que sobraron da partida de violencia de xénero e tal. Facíamos acordar, cando víamos ese dato, que na Xunqueira tivemos un punto violeta que iba de unha franxa horaria de 11 a 3 da mañá. É unha das cousas que decías que non había cartos para ampliar máis horario, nin máis tempo, nin máis tal. Pero resulta que agora sobran uns 24.524,64 €. De eso nada, yo no sé dónde sacaste esa cifra, pero ni de coña. Está aí. 24 Está en la euros. resolución, sí. Ay, sí, sobra. Pues tráenos enseguida, porque... Ai, non sei eu. Si se encuentra el plazo, porque Sí, no claro, sabemos sí. que no puede haber 24.000 euros en el plazo de esto. Imposible. 24.000 euros. Sí, está, No uso das atribucións ao tal, resolvo, 84.000, tal, pacto de Estado, tal, registro da Xunta, aprobar violencia de xénero, 24.524,64 €, desviación. Esta es la subvención que da la Xunta para la contratación de víctimas de violencia de género, que las ingresan todas en el año 2024 y los contratos empezaron a final de año, entonces se traspasan los créditos de 2024 a 2025 para seguir pagándole los salarios a la gente que está en esta situación. Pero
es una desviación de financiación, se llama así por eso, porque se cambia de un año a otro, pero solo puede tener esa finalidad, la de contratación de esas personas. No es que E iso só vai a contratación. Sí, es una subvención que se pasa de un año para otro, pero con esa finalidad, no puede tener. Pois ben, pois gracias. Ainda así, insisto, na necesidade de que nas festas estas pois haxa un punto público. Mire, temos unha dúbida. A escola de Toba pertenece ahora mismo, é do Concello de Cee? A escola de Toba? A escola unitaria, a de Toba. É dicir, que un inventario de Cee, pero un inventario xa de fai moito tempo, non aparece, pero non sei se pertenece ao Concello, verdade? Non sei. No, esa é privada. Es privada. Sempre fui privada. Houberon un litigio por eso. Verdade, vale. É privada. Vale. Bueno, despois preguntar, porque, a recollida esta que me imagino que xa o sabe mellor que nós, o día 25 de marzo creo que empezaban a recollida, empezaban as recollidas de aceite, de roupa usada e todo eso, os veciños, a mí chamou máis un veciño, da parroquia de Pereiriña concretamente, agora onte tamén me chama de IDC, porque IDC tampouco recolleron, e a xente, como ten un número de teléfono, chama a empresa, e o que di a empresa, entón, como varias persoas me dixeron o mismo, entendo que debe ser así, que a empresa lle di que non firmar un contrato, renovar un contrato ca alcaldía, entón non saben como van a facer para a recollida agora mesmo, porque as cacharras están fora, nada que nos pode contarles. Están facendo recollidas, sí. Pero cando empezaron onte, non, por exemplo. Onte chamou un veciño de Cee, a semana pasada chamaronme de Pereiriña. Onte que fui solos, onte debían estar facendo recollida. E o que me dixo este veciño de Cee, non sabemos como imos facer a recollida da hora. E como pusemos nas redes, se puso no Concello, nas redes sociais do Concello, como iban a facer, iban pola avenida Torre Finisterre e despois iban a ir a recoller nesos puntos que quedaron na unha parroquia. Non me acordo era... Pero cal era o problema? Entón, ao final, firmou ese contrato con eles outra vez? Vamos a ver, ese servicio se estaba prestando de forma gratuita, vale? Entón, agora o tema se comprometeron en facer agora esta recollida, e nos vamos a preparar logo a licitación para sacar. Vale, entón, esta é a última recollida. Esta sería a última recollida, 4 meses temos que, a ver se nos dá tempo de facer a licitación, era quen sabe, claro. Entón, os veciños quedan igual cos botes, que se con todo igual. Os votos son nosos, os votos son do Concello, non se van a recoller. Os votos son do Concello, eso foi unha subvención que habíamos tamén tramitado, os habíamos adquirido. Vale, ben, pois sí, perfecto. Despois quería preguntar, estiven vendo tamén as resolucións da alcaldía, me imagino, claro, que vai que facer, están cambiando todas as tipografías agora dos bares e restaurantes, ahora quen pasa, non pode ser café bar, ten que cambiar. É unha normativa que levamos funcionando. Hai que cambiarlos todos. Vale, me sorprendiu. E logo teño unha pregunta, porque as demais as foron facendo os compañeros, dicirlle aquí ao portavoz do PP que nos gobernos independentes houve bandeira azul en este orden tamén, que o sepa. Quería decirle que que hai de certo que parece ser que houve unha persona que estaba interesada en alquilar unha tenda de roupa no centro comercial e que ven a falar con vostede, que vostede a desanimou completamente para que non alquilase. Faloulle das cantidades, do que pagaban de comunidade, do que iba a salir, o portavoz do PP di que si, entón... Vamos a ver, expliquei a realidade. A señora veu aquí, esa tenda está ainda arrendada, non se comunicou en ningún... está arrendada por unha empresa, estamos co procedimento que ainda hai que traerlo á comisión, a próxima comisión correspondente que renuncia a continuar con ese arrendamento, e mentras que non se solucione ese non se pode arrendar a outro. A realidade xurídica, para que non se ponga ningún tipo de problema. Nada máis. Está ben explicado, evidentemente, non é... A realidade xurídica, é dicir, ela sí que quixera facer un traspaso, pero ainda non está resolto o tema do arrendatario que hai agora como concello.
Mentras que non se resolva eso, non pode súa renda. Vale, correcto. Non, se entende, o que pasa que é curioso que a persoa entenda que despois, como que a vostede a motivou a non alquilar. Non entender que estaba xogando, entendeu de outra maneira. Eu creo que me entendeu perfectamente. Eu expliquei como era a realidade para que non teñan problemas despois, porque non o podemos tramitar. E despois, claro, leva consigo tamén hai os gastos de comunidade. Vale. Hai os gastos de comunidade. Vale. E con respecto a eso, acabo, eu non acabei de entender ben, o que pasa que en aquel momento non pude intervir, si cando se presenta unha moción se insta o Concello, deixa de ser moción, ou se nese punto se insta o Concello, a Xunta... Se insta o alcalde, se se insta o equipo de goberno a facer algo, é un robo, non pode ir como moción, pero eso todavía. E se dentro dese punto se Estando en unha insta... oposición, se desestimaron ou nos admitiron mocións a trámite polo feito de que se instaba o goberno, o alcalde. Eso, instar ao alcalde non podes instar a su... Me acordo perfectamente de vostede estar aquí, ostentando a presidencia, explicando as Pode cousas. ser que hai moitas cousas que eu tampouco se vai acordando, ou como Pero digo que vostede, o compañeiro que leva tantos anos na oposición. Pero Na que oposición non ten despois- nada que ver que está no goberno, entender as partidas de intervención, eso non é, nin estando no goberno, vamos, que eso tampouco é para decir estás no goberno é unha cousa, a oposición é outra, completamente distinta, non... Eu podo entender, Eu non me acordo de cosas. eu podo entender perfectamente iso, que estando no goberno non é o mismo que estar na oposición. Pero que non se pode falar de unha maneira categóricamente da posición de que o goberno está facendo mal cando sabe perfectamente, por exemplo, vostede que estuvo no goberno, que non se pode facer. Pero non dixe nada. A ver, tú ti falas dunha forma categórica, eu creo que falou preguntando, pero... Preguntando non, E vostede sobre o que non se pode dicir é que non sabe, porque vostede, ao mellor tampouco cando estaba na oposición sabía como funcionaba internamente o Concello. Igual podía saber algo máis, pero non se sabe, realmente non ten... Entras que non se está no goberno, non se sabe como se está no goberno. É un tema de intervención, é un tema estudiado, evidentemente, indicado. É verdad. Bueno, pois pola nosa parte, por independentes, nada máis. Pues nada, antes sí. Fala, meu poder. Que?